25 outonos é unha exposición colectiva de 25 artistas que vai ser a exposición inaugural do outono fotográfico. Este ano o outono fotográfico cumple 25 anos, entón se fan moitas cousas especiais, entre elas pois esta exposición. Son 25 fotógrafos, un por cada ano, e todos menores de 30 anos e galegos. Cada un presenta dúas obras, o que pretendíamos con esta exposición é que a xente vexa o que variou a fotografía nestes 25 anos, que a fotografía xa non é só un papel bidimensional enmarcado en passepartout en blanco e negro, sino que a fotografía ten múltiples posibilidades, pode alcanzar a terceira dimensión, ten infinidade de soportes, ideas, realmente que vexamos como se pode afrontar a fotografía en Galicia actualmente. A montaxe tamén é para que se vexa que a fotografía non é como antes. A fotografía sempre se tratou dentro das artes, sempre era a irmá pequena que non daba avanzado, a fotografía hoxe en día xa non é eso. De feito, todos os artistas utilizan a fotografía, é un medio de expresión moi común e se está utilizando moitísimo. Non sei se por unha moda ou porque é o propio transcurso da historia da fotografía. A montaxe, pois, para chamar un pouco a atención, o sea, para que non sexa, para que non lembre, pois, a salóns parisinos de pintura que todo se puña a mesma altura, tal, non, eso xa morreu, Eu creo que dentro de Galicia goza de moitísima saúde, o sea, de moi boa saúde. De feito, xa fai anos, quero dicir, non é unha cousa de agora, pois a Asociación Fotográfica Ourensán fai 25 anos organizaba este tipo de eventos, que para fai 25 anos era algo inaudito. Despois estaban os novos fotógrafos coruñeses, que agora xa non son tan novos, como Bari Caramés, Xulio Correa e todos estes, que estaban facendo aí as súas cousas. Estaban os de Vigo, do Centro de Estudios Fotográficos, Manuel Sendón e Suárez Canal, que son, pois, digamos, os nosos pais na fotografía galega. Todos eles, pois, facían cousas como chegar a publicar unha revista de fotografía en Galicia, que hoxe en día non hai, Eso marcou moito a historia da fotografía galega e actualmente, pois, sigue evolucionando moitísimo, hai lazos máis ao lado atlántico. Eu creo que o problema que ten a fotografía, pero xa non falo só da fotografía, senón o arte en xeral, é que non dá traspasado a fronteira máis alá do Cebreiro de Valdeorras. Esa fronteira non se traspasa nunca. Entón, non o logro entender, porque non son político nin estudiei geografía, entón creo que temos que romper esa barreira. Acabo de chegar dun foro nacional de fotógrafos que se celebra en Albarracín. Aí se reúnen 200 fotógrafos, a maioría deles pois son os gurús da fotografía en España e a nivel internacional tamén. E conocen todo tipo de eventos en Madrid e Barcelona, pois falan da primavera fotográfica, Foto España, non sei que, eventos parecidos ao outono fotográfico, pero non conocen o outono, O outono leva 25 anos celebrándose, expandiuse por toda Galicia e a primavera fotográfica, por exemplo, é moito máis nova e moito máis pequena. Entón eu creo que esa barreira temos que rompela, non só en fotografía, senón en arte en xeral.